A Deputación de Pontevedra asumirá o custo total do proxecto de reordenación da rúa Carlos Maside en Pontecesures. A obra supón un investimento de 436.000 euros. Deles, 65.500 proceden do Plan máis provincia. A contía restante sufragarase con cargo o Plan Extra. É unha actuación que vai a un orzamento de case 440.000 euros con financiamento 100% da Diputación, onde hai a parte do Plan Extra, que é un 85%, e o 75% restante, o 15%, restante, pois vai con cargo á liña 1 do Plan máis provincia. O presidente provincial e a alcaldesa da vila asinaron o convenio que permitirá levar adiante esta actuación. No proxecto proponse a peonalización do treito comprendido entre a fachada da antiga fábrica de gaseosas Zabala até o entronque co paso inferior do ferrocarril, mentres que no resto do viario converterase nunha plataforma única de preferencia peonil compartida cos vehículos. Vamos a conseguir con esta intervención casi 500 metros cadrados que gañamos para tránsito de peóns, ao mesmo tempo que garantizamos os negocios que están ubicados na zona o acceso do tráfico para realizar as súas compras e os veciños o acceso ás súas vivendas sin ser penalizados, e estamos convencidos de que vai a ser un revulsivo para todo o Concello, porque estamos falando dunha zona densamente poboada, na que próximamente se vai a sacar a venta unha promoción de vivenda. Mais aló desta achega, o Concello de Pontecesures recibirá este ano máis de 890.000 euros da Deputación a través de programas do Servizo de Cooperación, como o Plan máis provincia e o Plan extraordinario de infraestructuras deportivas. Isto é outra mostra evidente de que somos un goberno municipalista, onde poñemos a disposición dos concellos máis recursos que nunca. O Concello de Pontecesures está a recibir e están os datos máis fondos da Diputación que nunca para levar e mellorar a calidade de vida dos veciños e tamén os servizos como é neste caso. Para iniciar os traballos na rúa Carlos Maside, o Concello está pendente de recibir a autorización de Adif para arrancar así o proceso de licitación e a posterior adxudicación da obra.